casa como se chama? Pois isto é un bidueiro. Está a carón dos ríos. É co que se fai os zocos. E sabes como se lle chama tamén? Como? A moza do vestido branco. Home, é tan fermosa. Aboa, esta árbore que froito dá? Pois isto dá noces ou couchos, por iso se chama nogueira ou coucheira. Ah! Abraza este carballo e xa verás como sentes que é unha das árbores máis antigas, máis rexas e máis fortes da nosa Galicia. Veña, nena, baixa xa. Baixa xa do carballo, que quedan moitas árbores por ver aínda. Aboa, isto que? Pois isto é unha fibra ou un xardón. A que che lembra? O Nadal. Sí, só lle faltan as boliñas vermellas. Aboa, mira o que hai enriba do bambán. Sí, un cancereixo ou un capudre. Pequeniña, ven ver o teixo. A árbore das druidas. Sí. Aboa, podeme subir a casa do castiñeiro? Sí, un anaquiño. Vale.